desta xornada. Eh, temos nesta, nesta sesión as compañeiras que nos van a falar do programa de lectura de familia de bibliotecas escolares. O programa de lectura de familia de bibliotecas escolares é reciente, pero porque surdiu, porque nas memorias vosas, eh, nos vosos proxectos, pues, nomeaba desas de familias e eh, nos vimos a necesidade de crear este, este programa. Para iso temos a dúas compañeiras de unha dun colegio de primaria, un CEIP, e outra compañera de un, IES, de un IES, para que vexades como fan as estrategias para implicar as familias na lectura. Por parte do CEIP, ven María José Villeira, que do Colegio de Monte Mogos de UEU, ela é profesora de Educación Infantil, eh, coordinadora da Biblioteca Escolar, tamén dos clubs de lectura, e eh, nos vai explicar eh, que é o que fixo ela para implicar as, as familias. E logo daremos paso á compañeira. Vale, María José, veña. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Antes de nada, felicitar a asesoría, que 20 anos non son nada. E, e, agradecer que contara con nós para e, e, contarvos e compartir a nosa experiencia dentro do programa Letura de Familias. <laughs> Ahora, eh, o noso cole é un cole pequeno. Somos de liña un. Está situado no radio do Concello de Bueu, en, en somos, estamos en Beluso, formamos parte da Península do Morrazo, estamos entre a Ría de Pontevedra e a Ría de Aldán. E temos eh, zonas de gran valor natural como Cabo Udra ou o Asilla A biblioteca é o motor fundamental do noso centro e as súas bases son a inclusión e a apertura para a comunidade. Desde o equipo de biblioteca intentamos organizar, dinamizar as actividades. Facilitamos recursos, espazos e tempos e procuramos ser o nexo de unión entre as familias e o centro. Un dos nosos objetivos é atraer as familias con actividades distintas e motivadoras, dinamizando sobre todo as tardes. Outro espazo querido e moi valorado por as familias do noso cole é o laboratorio, que eh, dinamizámoslo bastante en novembro e en febreiro. Desde o principio, sempre nos plantexamos que a biblioteca tiña que sair fora do centro e tecer lazos coa comunidade. Tentamos ser un elemento vertebrador dos diferentes colectivos que hai na nosa parroquia. A so Asociación de Veciños, a Comunidade de Montes, a Fundación Novas, co Concello, co Coro, coa Cofradía. E facer partícipes tamén a todos os establecementos comerciais que hai no, alrededor do centro, como é a farmacia, a frutería. Porque coas farmacéuticas, por exemplo, é, é, cando é o mes de febreiro, realizamos unha actividade moi bonita dentro da, do Día da Muller e a Nena na Ciencia. É a colaboración en mutua. Nos tamén asudamos estes colectivos nas súas iniciativas, por exemplo, no Trail Nocedo, no, no Cros de Cabo Udra, nas ornadas de plantación de especies autótonas da comunidade de Montes. Son experiencias moi gratificantes para todos. Un pouco un pouquiño de historia. Antes da de existencia deste de programa de lectura en familias, xa intentábamos a inclusión das familias na dinámica da biblioteca escolar. O cartel que vedes aí Foi elaborado para uns encontros a la curso 18, 18-19 ou 17-18. Rescatámolo porque aí saí exemplos de actividades que funcionaron e que perduran no tempo. Por exemplo, as familias contan o club de lectura e outras que non funcionaron e desapareceron, como era o Biblio en préstito e o Biblio intercambio. O ano pasado rescatamos bibliofamilias unha mención especial para o canal de, po de poesía que funcionou senía o curso que o, inicio, o que o pusemos en marcha, intentamos retomar o curso pasado alrededor da poesía e non houbo tanta participación. O COVID, imagino que para, como para todos, foi un punto de inflexión e a biblioteca mantivo o contacto coas familias potenciamos moita colaboración, procuramos que as familias se sentisen acompañadas, que soubesen que seguíamos aí con recomendacións letoras, de películas, recibindo as súas grabacións de contos, aos seus experimentos, participando nas nosas eh, propostas. E, cando saiu a convocatoria deste programa, pareceu nos estupendo participar, porque así teríamos unha asignación económica é un paraugas para levar a cabo novas propostas en horarios diferentes. Os retos e as dificultades que se nos plantesaron foron que imos diseñar agora? Cal será interesante? vir a xente? Non virán? Como responderá a comunidade? A verdade es é que os resultados foron fantásticos. Non todos os obradoiros tiveron a mesma acollida, pero, eh, sobre todo, triunfaron os de ciencia, Este programa, para que? Pois os objetivos que nos plantexamos foi potenciar a biblioteca como un espacio de encontro e conseguimos dinamizar as tardes na biblioteca con obradoiros, con lecturas e con xogos. E actuar de elemento vertebrador coa comunidade, tecendo lazos entre todos eles e implicar as familias en todas as actuacións da biblioteca escolar. A verdade é que conseguimos un grupo de familias colaboradoras estable non era moi numeroso, pero si sí era moi dinámico, con propostas moi interesantes que sempre procuramos levar a cabo porque eran as súas propostas. E dinamizar a actividade de lectora en familia. Este objetivo está en proceso, porque as familias que sempre veñan a prestar, sempre veñan a prestar. Conseguir que veñan novas é máis complicado. Pero bueno, as actividades Podemos dividilas en anteriores e posteriores a participación no programa. Sempre procuramos que sexan variadas e que abarquen ámbitos diversos. A colaboración do grupo de familias é moi importante porque aportan perspectivas diferentes e fan partícipes dos seus intereses. Bueno, as actividades que perduran no tempo, como vos decía antes, eran as familias contan. As familias contan, seguro que é unha actividade que moitos de vos eh, tendes na vosa biblioteca. Son lecturas compartidas donde familiares dos nenos e as nenas visitan a biblioteca para compartir un momento de lectura, de representación teatral, de expresión artística. Nos mandamos unha invitación a través do blog, a través de avalar, de cartelería ou a través do correo e durante un mes, durante o mes de abril. Desde a biblioteca organizamos, planificamos e se si nos piden asesoramento, tamén aí estamos. Para nós esta é unha iniciativa moi interesante porque xenera moitas emocións no alumnado. Todos e todas queren que veñan eh familiares a contar. Convencen o pai, a nai, os tíos, os avós para que veñan. Tamén é certo que á medida que crecen tamén lles dá máis corte, pero si sí, é que pero si sí, consiguen, eh, consiguen algunhas mamás consiguen vir a lerlle algo aos maiores. Aí hai unha das fotos. Temos en conta os libros que veñen ler para mercalos, porque logo son demandados para o, para o préstamo. Ciencia con a ciencia con as familias acércanse a realizar experimentos no laboratorio durante o mes de novembro, e durante o mes de febreiro. O proceso para anotarse é igual ca eh que, que as familias contan. E así poñemos en valor un espazo que é moi querido para todos que é o laboratorio outra actividade de antes do programa é o Club de Letura. O Club de Letura está aberto a toda a comunidade. Mantemos reunións periódicas na biblioteca, falamos alrededor dun libro, pero sempre veñen outros temas que as preocupan e crean dinámicas moi interesantes. Nas untanzas do club sempre ambientamos o espazo con música, con osetos, con detalliños relacionados coa lectura. E a verdad, sempre esperan que teñamos algo preparado e sempre rematamos con un café e cunhas lambonadas. Eu creo que aí esta parte do éxito do programa. Eh, para nós o club de lectura é moi importante porque serve para tecer lazos. Moitas mamás das que están aí son as mamás colaboradoras. E chegou o lectura de familias. E agora que... O primeiro que decidimos foi crear un grupo de familias colaboradoras. Por eso invitamos as familias a través da cartelería para unha reunión e enviamos unha convocatoria a través do blog da biblioteca. Formouse un grupo pequeno, estable e moi dinámico e o obxectivo era implicalas en todo relacionado coa biblioteca escolar. Celebramos catro reunións nas que decidimos diferentes propostas. Contamos un buquiño como era a xestión da biblioteca, os obradoiros que podríamos realizar como dinamizar as tardes, como motivar a lectura. Un unha das ideas primeiras foi tamén eh, dinamizar as tardes en familia na biblioteca, escoitando, lendo, falando, creando. O curso pasado tivemos tardes de xogos, aproveitando os distintos espazos da biblioteca, sobre todo creativa. Este curso continuaremos con tardes temáticas. Outro outro Outra actividade nova foi a creación dun novo espazo fora da biblioteca no corredor, que era Bibliofamilias. Nel tiñamos eh, bibliografía específica para familias con temática variada e tamén con literatura. Tamén estaban as maletas viaseiras, que eh, son dúas maletas para préstamo de recursos personalizadas. Nun primeiro momento iban a ser temáticas, unha de arte e outra de ciencia, pero... Eh, veu unha familia facer o préstamo dunha delas e eh, aquela maleta era un pouco un pouco pobre eh, demandaba máis e logo decidimos que cada familia preparara a súa e poden levar recursos en esas maletas que non se prestan habitualmente como xogos ou como material de, roba, de robótica e pusemos préstamo destas maletas durante o horario lectivo e eh, creo que era o lunes a primeira hora e o vendres a última hora. E tamén viñan en horario de tarde. Os obradoiros. Realizamos en total tres obradoiros. Un obradoiro literario con Charopita, un obradoiro científico con Sonia Hermida e outro artístico con Leonardo Rial. Con Charopita realizamos dous obradoiros, un encontro primeiro con rapaces e maiores de contacontos, contos cantados, brincadeiras, con grande éxito de participación, como podes ver, e outro obradoiro de lectura expresiva e narración oral, xogos con libros para estimular a creatividade, pautas para ler e narrar con xeito. Aí participou un menos xente. A nosa, nos fixo nos moita ilusión porque aí con nos está un neno de sexto que dixo que lle gustaba era un enovo voluntario que que lle vir a este obradoiro para eh, contarlle contos millores pequenos e bueno e eh, foi divertido. Despois da man de Sonia Ermida, eh, realizamos un obradoiro de matemáticas e ciencias na literatura. Foi un obradoiro de actividades creativas e lecturas relacionadas cos números e os libros e despois hubo un momentiño de xogo. O obradoiro artístico foi unha actividade proposta por o grupo de familias. Foi un obradoiro que iniciamos primeiro no colesio con eh, material de refugallo, empezaron a marcar sobre cartóns de leite e logo desplazámonos ao taller de Leonardo Rial e ali eh, eh, continuaron coa técnica nese taller. Despois, unha mención tamén moi especial para este roteiro literario que realizamos por Beluso da man de Miriam Ferradans. Miriam é poeta, é antigua luna. E realizamos un pequeno recorrido por Beluso co objetivo de ver lugares e a paisaxe acompañados por a poesía, pola narrativa, pola lectura de diferentes textos de, eh, de artistas relacionados de Joan Carballeira, de Lucía Novas, de Joan de Cangas, de Darío Suan Cabana, O vídeo, que non vamos a punilo, o vídeo foi realizado, é un vídeo con fotos, realizado por o alumnado de sexto. E as malas condicións meteorolóxicas fixo que aí no Parque Novas tiberamos lo que deixar porque empezou a facer moitísimo vento e íbamos a ir por unha zona arbórea era peligroso. E volvemos para o cole e estuvemos falando con ela. Si tendes ocasión, eu eh, animo -vos a que fagades algún tipo de roteiro porque e sacar a lectura fora da biblioteca. E aquí está as familias, artistas é un espectáculo teatral musical. É unha actividade proposta elevada a cabo por as familias. Nos aquí non, tivemos casi nada que ver. Artistas é un percorrido musical por a biografía de catro creadores plásticos, de Marusa Mayo, de Frida Kahlo, de Margaret Kane e Luis Davila foi escrita, deseñada por dúas nais e representaron durante a Semana Cultural no Salón de Atos do Cole. E tuvemos como invitado especial a Luis Davila e a súa familia. E crearon as cancións, cancións populares, fixeron, relacionaron as coa biografía. E para, e, en escritura creativa e artística, todo o alumnado elaborou as entradas, que como sempre me olvido de facer fotos, pois pues aí está un ticket normal. O programa Lectura de Familias tamén estivo presente na Semana Cultural, na 35ª Semana Cultural do Centro, con contacontos con música da Mande do Grupo Migallas e con unha representación artística diferente e participativa con coa atriz Uxía Morán que nos fixo reflexionar a todos sobre o valor da lingua e a importancia de falar en galego. A biblioteca tamén informa de todas as actividades que hai eh, no noso Concello de outros, eh, de outros sectores, tanto do Concello como do Museo Masó, como de, eh, de outras asociacións. En resumo, tecer lazos coas familias, coas familias entre sí, si, as Entre persoas de diferentes edades, con lazo de parentesco ou non, é moi importante xuntarse para realizar actividades, para falar, para escoitar, para acercarse uns a outros, é vital. A colaboración das familias e da, e da comunidade é moi importante para a nosa biblioteca. Este, este curso intentaremos tamén levar a cabo encontros interseracionais, Este soves pasado tivemos un encontro, un obradoiro con Pablo Otero, que foi coser e cantar, que foi super gratificante, personas maiores do taller de memoria, alumnado de primeiro e segundo, e mamás e que, que, que se apuntaron. Outro reto vai a ser tamén para este curso Canal de Poesía. Para, o Canal de Poesía era a grabación de vídeos de pequenos poemas, Tamén intentaremos levar a cabo algún obradoiro de emocións e as tardes creativas na biblioteca, sobre todo para deixar voar a imaginación. Aí queda vos o contato, o blog da biblioteca e o noso correo electrónico por si queredes eh, facer alguna pregunta ou si vos ajudem, si queredes que vos asudemos en algo. Eh, moitas grazas pola voso tempo e a vosa atención. Moi ben, seguimos agora con Sara Dumesit, eh, Dumesnit, que é profesora do, do, do Instituto de Eduardo Blanco Amor de Culleredo, que nos vai tamén explicar a súa experiencia con respecto ás familias, como, como captaron as familias de a familias neste proceso. Un instituto é un pouco diferente. de secundaria un pouco diferente, vale? Diferente. Veña, Gracias. Eh, bueno, primeiro, boas tardes. Eh, moitas grazas por darnos a oportunidade de estar aquí hoxe. Antes de contarvos como levamos a cabo eh, o programa de lecturas e familia, eh, pensamos que é importante darvos un pouco de contexto. Entón, o noso centro é un IES que ten 757 alumnos e 67 profesores. É un centro que se atopa eh, as aforas dunha cidade grande e que ten parte do seu alumnado que procede dun ambiente semirural. Polo tanto, temos transporte escolar, pero tamén comedor escolar. Por que falamos de comedor escolar nunha zona de biblioteca? Porque compartimos espazo a biblioteca e o comedor. Todos os luns ao mediodía, 69 rapaces comen na nosa, na nosa biblioteca. É verdade que é unha biblioteca amplia e que todas as mesas como podedes ver, tenen rodas pero claro, condicionanos moito o espazo ter tantas mesas, tantas cadeiras e tamén a hora de facer actividades pero non importa o noso centro é un centro moi dinámico con un profesorado estable xeralmente o profesorado que marcha é porque se subila os provisionais intentan volver sempre e isto é moi importante a hora de facer em, proxectos e, ademais, facer proxectos que duren os, ao longo dos anos, como xa sabedes. Eh, esta estabilidade depende 100% da dirección. E a nosa dirección, aparte de ser maravillosa, apóyanos en todo que o que fai o equipo de dinamización da biblioteca. Este bo ambiente do centro reflíctese eh, no noso alumnado, que é un alumnado moi participativo e implicado. De feito, este ano temos daza seis alumnos eh, voluntarios e 78 membro, alumnos membros de clubs de lectura, divididos en 10 clubs de lectura de temática variada. Temos o tradicional, eh, manga, Harry Potter, LGTBIQ+, e literatura comparada. Así que, bueno, agora os podedes poñer en situación, es, imaginades que cando saiu a convocatoria de lecturas e de familias, decidimos apuntarnos sempre solo dúas veces, Na primeira convocatoria, no 2021 2022 non nos concederon o no programa e volvémolo a intentar, e na convocatoria 2022-2023 sí que non lo concederon. a resolución definitiva saiu en Xaneiro. Poco cal, cando establecimos a temporalización do noso programa, decidimos levar a cabo as eh, sesións eh, un mércores ao mes, pola tarde, dúas horas, empezar a nosa primeira sesión en febreiro e rematala en xuño. Cando elaboramos a programación, pensamos nas necesidades e nos intereses da nosa comunidade educativa. E pensamos que a primeira sesión tiña que ir adicada a mellora da comunicación de habilidade lectora, Tamén tivemos eh a sorte de colaborar con Soña Ermida Galán, que é unha especialista en mediación lectora, que levou a cabo o obradoiro como acompañar os teus fillos no seu camiño lector durante a adolescencia en Non morrer no intento. Neste obradoiro em eh, falar dos diferentes formatos de lectura e falar dos diversos gustos e intereses das familias participantes. Despois, eh, Sonia dividiu-nos en dous grupos e eh, fixo-nos eh, preparar unha pequena escolma de libros para os supervivientes dun posible eh, desastre apocalíptico. Foi unha actividade moi enriquecedora onde podemos ver eh, os diferentes puntos de vista, eh, vista e a diferentes opinións das xeracións que estábamos ali presentes. Ao final, escribimos un mensaxe nunha botelinha que, exposto, que está expostas eh, na biblioteca. Ao día seguinte de deste obradoiro, os alumnos participantes viñeron no primeiro recreo na biblioteca para comprobar que tiñamos expostas a nosas botel, boteliñas. Sempre falo en plural porque eh a miña familia máis eu participamos en todos estes eh obradoiros. Ben, despois eh, decidimos que a nosa segunda sesión tiña que ir eh dirixida a fondar nos gustos do noso alumnado. Por iso, eh, pudimos contar con Toño Vilaverde, que está agora mesmo dando unha charla na sala grande, eh, eh uno, era un obradoiro eh, centrado na orientación para aprender a través das bandas deseñada o exemplo do manga. Neste obradoiro falamos da historia do manga e dos diferentes subxéneros que hai, pero sobre todo falamos de títulos axeitados ás idades dos membros das familias. Para nós este era un obradoiro crucial, porque como comunidade educativa preocúpanos moito eh, o que len como manga o non solunado. Están a demandar manga tanto dentro do centro como fora do centro, uns títulos que non son para nada xeitados á súa idade. É verdade que a lectura non ten idade, Pero creemos que é moi importante formarse neste tipo de literatura, porque moitos padres, para eles o manga é moi desconhecido. Entón, igual porque é un formato cómic, ou igual porque pensan que para nenos, están lles a permitir o, o mercar um, títulos que pensamos que igual habería que ler dunha forma crítica... Um... Bueno... Sí, <laughs> crítica. Eh, entón, pensamos que eh, era moi importante que un especialista dera esta, um este obradoiro. Por qué? Porque agora mesmo, ademais, os alumnos poden ver, como hai un boom agora mesmo de manga e de anime, poden ter acceso en calquera plataforma ou en calquera librería non especializada a manga. Un manga que pode ter un alto contido violento, sexual, de violencia sexual ou de relacións tóxicas que de verdade creo que hai que poñerlo todo en perspectiva e falar o que leen. E, con isto, non queremos dicir que nos non defendamos o manga, e máis, é o noso terceiro curso conclude manga, pero sempre mercamos aconsellados por eh, especialistas na materia. Na nosa terceira sesión, quixemos achegar a lingua galega a xente máis nova, e por iso o fixemos visibilizando o seu uso nas redes sociais, e pensamos que o Instagram era unha das redes que máis usan que era moi importante. Tivemos a sorte de contar coa bookstagramer Violeta Melendrez Duval, que coñecida en Instagram como Literalupa. Neste obradoiro eh, estivemos falando da, da trasectora persoal de, de Violeta, pero tamén eh, da súa experiencia como bookstagramer. Eh, mm, mostrounos diferentes eh, contas que eran tamén bookstagrammers que teñen como lingua de comunicación o galego. A lista era moi grande, pero pensamos que contraer a Damazada Horta, Libros Contos e Luasoto 7 para non marear era suficiente. Despois seguimos falando dos diferentes gustos que tiñamos eh en literatura galega e estivo Violeta recomendándonos eh bueno, segundo os nosos gustos, lecturas axeitadas. Foi moi enriquecedor poder falar de literatura escrita en galego, sobre todo de lingua de literatura juvenil e infantil. Ao final, mercamos todas as recomendacións lectoras que fixo Violeta. E a nosa cuarta sesión, nun principio, estaba dirixida a ciberseguridade e o uso eh, seguro da rede. Pero no último minuto, o relator anulou e non houve maneira de marcar outra data. Así que a que ser a nosa quinta sesión pasou a ser a nosa cuarta sesión. Pensamos que era moi importante traballar cos alumnos a competencia digital e a e mellorar a comunicación oral. Por lo tanto, xuntamos as dúas cousas para facer un obradoiro que fora práctico e dinámico. Pero quixemos darle unha volta máis á comunicación oral e centrarnos na transmisión oral, que ao fin e a, a cabo é a base da nosa cultura. Por o tanto, tivemos un encontro intergeneracional no que eh os protagonistas eh pasaban a ser os familiares, é dicir os pais e e os avós e as avoas dos alumnos. Vale, eh o primeiro que tiña que facer os nosos alumnos era crear unha lista de preguntas para entrevistar as familias de das cámaras. A idea era que fosen preguntas que tivesen que ver coa lectura, pero xa postos en situación aproveitaron para preguntar pois eran vos estudiantes, se faltaban ao cole, se facían xuletas, bueno, un pouco variado. E despois os familiares fixeron de booktubers por un día e, ou facían recomendacións lectoras ou narraban contos da súa infancia. Despois, con todo o material audiovisual, os alumnos eh, crearon un único vídeo Eh, foi un obradoiro que gustou moito, a verdade, e foi moi divertido. Ao principio, os alunos enfadaronse bastante, porque tiñan que traballar, non vamos a enganar. Pero logo, elles gustou moito. Eh, o único que dixeron é que tiñamos que mellorar a nosa conexión a internet. Bueno, como podedes ver polas fotos, só participaron cinco familias. Eh, dúas das cales eh, viñan de forma esporádica xa sei que para moitos cinco familias son pocas familias e que, bueno, pois pues en outros centros seguramente conseguiron moita máis eh, participación. Pero para nós é un éxito, porque cando valoramos a participación en lecturas en familias, ao noso, por lo menos, temos que ter presente que somos un IES. Entón, a participación dos pais nas actividades académicas, sobre todo extraescolares, vai diminuindo, segundo vamos avanzando nos cursos académicos. E dous, eh, varios alumnos achegaronse á biblioteca para dicirnos que elles encantaría participar, pero que non podían por diferentes razóns. Primeiro, porque algúns tiñan os seus pais que traballaban pola tarde, entón non podían participar daquela eh, no programa. Outros que si sí, tiñan os seus avós que podían participar, pero ao vivir nunha zona semirural e os avós non conducir, pois non podían vir. E outros tiñan a, eh, tiña actividades académicas ou deportivas que non lles permitían faltar nin sequera unha sesión ao mes. De todas, os xeitos, para nós, foron resultados moi satisfactorios porque as familias foron unhas familias implicadas eh, e, moi participativas. E, eh, permitiu nos estreitar lazos, como ti xeches, sobre todo no IES, é moi difícil eh, a cercanía cos, coas familias. E na avaliación que lles pasamos, os resultados foron moi satisfactorios. Tiveron moi boa valoración tanto os relatores como os obradoiros e o 100% das eh, familias, dos membros das familias, dixeron que querían participar eh, neste curso 2023-2024. De feito, pedimos a continuidade neste programa e estamos a preparar as actividades tendo en conta as suxestións que nos fixeron chegar. Moitas gracias. moitísimas gracias por as vosas exposicións, as vosas experiencias. É algunha pregunta? Hola, boas tardes. Mas que unha pregunta é unha aclaración. Eu entendía este proxecto como a implicación das familias como que as familias, eh, vos, implicadas a toda a familia, nenos eh, e pais, ou avós, ou que se xa. Non só a participación dos pais ou dos avós que veñan e en nos ensinen alguna cousa, teñen que estar sempre os nenos en estes proxectos ou tedes actividades nas que, tirome, cando un conta contos, ven a familia e o conta vale? pero aquí vexo que participades toda a familia cando facedes fora do horario escolar. Entón, non sei... para, para mí, me pregunto... Para, tú, ah, presión, o sea, para as dúas, para, que me tinto. poda aclarar. Gracias. Eh, nos contamos con todas as familias, danos igual que sean os seus pais ou non, os avós, eh, que veñan eh, tíos, porque a veces os nenos invitan... Necesitan que veña alguén da súa familia, non solamente temos en conta que teñan relacións de parentesco, sino, eh, eh, no sé, este, o, a semana pasada, fixemos un obradoiro onde eran unhas persoas que non tiñan ningún tipo de relación co alumnado. Non solamente, o millor non é así o espíritu da, do programa, pero nos plantexámoslo así, que era como un nexo de conexión entre o cole e... Eh, e a comunidade. Sobre todo porque claro, o mellor agora hai nenos que solamente teñen un papá ou solamente teñen eh eh unha familia bastante reducida. No sé, eh, eh, sí, sí. si, sí. en ese sentido. Abrímosla toda a comunidade, non solamente a familia. Eh, de feito, eh Incluso vegan alumnado a os obradoires, obradoiros viñeron alumnado que non era do noso centro. Que pasa que viven en Beluse, viñeron coa súa tía en, en nos, eh a verdade é que foi enfocado para familias, eh, amplo termo amplo, quero decir, non igual que fose un tía, que fose un un avó e eh, os irmáns pequenos do, do deles em eh, Bueno, porque parece no importante que estén tamén os, os alumnos, sobre todo no instituto, porque os pais parece no moito máis enriquecedor cando están mezcladas as xeracións, diferentes xeracións, pero bueno, é sí. a nosa concepción. Non sei sé si se respondemos a túa no pregunta. <laughs> sí, nada. Ola, antes de nada, agradecervos e felicitarvos pola, pola vosa ponencia. Eh, non nos, eu pertenzco a un CRA, a un centro rural. Eh, xusto este curso acabamos de animarnos con lectura a familias, porque sí que veíamos que, que facíamos xa moitas cousas eh, que incluíanse dentro do programa. Eh, o que sí que estamos orientando é que quería, quería saber se vos tamén fixeches algo de formación coas familias no ámbito da mediación lectora, porque sí que estábamos pensando en, en que tamén é importante formar as veces as familias en ese ámbito de escollero o que ti falabas, non? De, de, de que seleccionar, de que títulos son máis asetados para dependendo de que idades, e sobre todo como, como promover esa, esa dinamización lectora dende a familia, non só bueno, para, para ir un pouco acompañados. Non sei se fixéis algunha experiencia en este ido da formación con familias, e se podíades compartir con nos. Moitas gracias. Nos fixemos con Charo Pita. A ver, eh, cando empezamos a pensar que íamos facer, non así, porque as familias contan, as familias no laboratorio, o club de lectura, de adultos, seguro que son actividades que xa teñen un largo recorrido, non? Pero a hora de, de cando chega o programa, claro, que faz? Que faz así diferente? Nos, eh, cando empezamos, intentamos que o primeiro obradoiro fora un obradoiro solamente para as familias. Un obradoiro donde, eh, con Charopita, de feito, eh, propusemos yo así, ¿no? que fora un contacontos como para adultos. E, e aí, dentro de ese obradoiro, empezar a falar que libros son os máis adecuados, para que idades, para que cada un fora construindo na súa casa unha biblioteca de calidade. E, Claro, despois empecen os seus problemas e sí, eh, con que deixan os nenos por a tarde. E logo o bradoiro con ela foi así como uns contos donde eh, os adultos partían de contos eh, que, que coñecen con brincadeiras e eh, así, e logo eh, foi introducindo eh, libros recomendados. E o segundo bradoiro que, que fixemos con ela, que era solamente para adultos, se mirastes que a colaboración, que a participación foi moito máis escasa, aí sí que era como contar, como ler, como, eh, como facer máis atractiva a lectura. E eh, eh, sí que se contempla. No, sí. no, no, ainda non, pero sí que é verdade que Soña Hermida fai formacións sí. eh, para profes e para pais se a contactades, ademais, eh, se non me equivoco, ano pasado, non? a Consellería Nos... mandou tamén os seus sí, datos a todos os que estábamos dentro do programa. Pero se non poñedes de soñar da galán, eh, non hai problema ningún. Eh. Sí, sí, tamén trae. Sí, hai que, entra, sí, eh. las es que realiza formacións, sí. E se non, despois, damos o teléfono. non Si non pasamos teléfono, o seu contacto. teléfono, sí. Pero sí, porque cando se organiza o programa a veces sí que estás pensando que facemos. Sí, que facemos, que necesitamos hacer con nosa comunidades, sí, é sí, que é verdade. ¿eh? Sí, sí, que sempre te planteas. ¿no? Uh -huh. Que facemos obradoiros eh, informativos ou... Eh... Participativos, e eh, como traes sí. a SESN claro, pode sempre, as familias que participan son as familias que... Que se preveñan, <laughs> claro. <laughs> <los familias. ríe> non conseguimos captar as outras <laughs> familias, claro. <laughs> Ola, boa tarde. Ola. Eh, chamo Bebelén. Eu tiña dúas dúbidas, unha xa me quedou contestada agora con isto, pero primeiro de todo, eh, moitas gracias polas intervencións e parabéns polo traballo, porque sigues demostrando que as bibliotecas son o motor dos centros, eso está claro. Eh, a outra pregunta, que xa digo, a primeira quedou me contestada, é eh, para a compañeira de Bueu. Semana cultural do centro, ou é algo do Concello que participa o centro? Non, non, é a Semana cultural do centro. 35. Por iso, decir, en que consistía 35. e como participan as familias eh, logo? Mira, o noso centro, o sea, cumpleu 50 anos, eu son exaluna do centro, ahora son mestra, e... Eh, eh, Tiña unha actividade deportiva que era que logo continuou a, continuou a asociación de veciños, Asbel, non? que era eh, o cross, Non? O cross de Beluso empezouse a celebrar, que non sei se algún o coñecedes, o Cros de Beluso empezouse a celebrar alrededor da, de San Xosé e acabouse celebrando, pois, eh, creo que foi cambiando de data, e sempre se celebraba xunto coa Semana Cultural. A Semana Cultural é unha semana donde sempre se invitan a eh, divulgadores científicos, eh, o Club de Lectura eh, de adultos naceu nunha semana cultural eh, que como as editoriales tamén participaban as editoriales que tiñan libros de texto que usábamos os libros de texto no cole pois participaban man, eh, pois subvencionando autores e o Club de Letura empezou aí durante unha semana con Marcos Calveiro ofreceronos a Marcos Calveiro e veu e tamén con ai, aquel da neboa como se... Si... ai, que se me o nome bueno, un animal chamado Neua. Ai, que dios mío, que é dun autor super famoso. <laughs> <laughs> bueno, tamén mira. Bueno, pois, pues, eh, eh, a Semana Cultural é unha semana feita por o claustro de profesores desde hai 35 anos no centro. Eh, que é algo como isto que algúns centros eh, fan a finales de curso, na última semana, é así. É unha semana cultural con diferentes actividades. Artísticas, científicas, Eh, eh, incluso se concentraban que viñeran autores en esa semana. Ay. Sí, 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 sí. O cross de Beluso non se levaría a cabo nin, nin a semana cultural sin a participación de familias. É que eso é a sorte de, eh, de ter familias que participan. Sí, sí, sempre, sempre. Tambén hai que decir que en aquel momento eran épocas en que os profesores jogaban partidos cos, cos pais eh, o noso centro sempre tivo tradición de que as familias estaban moi involucradas. De feito, todos os exalunos oen vir eh, Miriam e Poeta, outros que traballan en outros ámbitos, soen vir por o centro sempre a contar algo. Bueno, sempre a contar, Sempre intentamos atraelos músicos e eh, así que veñan para, para contarnos algo. E eh, aproveitamos a Semana Cultural para eso. Segue a concentrar unhas actividades en, en esa semana. É un mérito de todos, porque seguro que todos aquí traballamos un, un montón, porque as bibliotecas... <laughs> Funciona. Bueno, se non hai ninguna pregunta máis, pois rematamos. Moitas grazas ás compañeiras por as súas exposicións. Tan, tan interesantes, tan interesantes e tan, e tan diferentes, claro, por os centros educativos. Moitas gracias a todos. Sí, el, el soño gracias, muchachos. Gracias. Muchas gracias. gracias.